Hoxe falamos de como debe ser o noso almorzo saudable. O almorzo é a comida máis importante do día porque despois de cear estamos en xexún alo menos 7-8 horas e debemos empezar o día activando ese metabolismo e con unha combinación de alimentos que nos axuden a ter a tope o rendimento tanto físico como intelectual. É importantísimo que inclúas algunha proteína de alta calidade no teu almorzo. Pode ser un lácteo, pode ser fiame magro, pode ser humus de garabanzo, pode ser salmón afumado, pode ser queixo, vegano, se eres vegetariano, e vámoslo acompañar con algo de cereal, a ser posible integral, para ter esa enerxía durante toda a mañá até que fagamos o tentempié. É importante tamén incluir algunha gordura favorable, como pode ser o aceite de oliva, frutos secos, abacate, e desta maneira podemos facer unha tosta de abacate e atún, unha tosta de pan tumaca, cereais integrais con leite, podemos incluirlle frutos secos e depois podemos tomar a mellor unha fatia de fiame magro, e desta maneira vamos ter a tope de enerxía, vamos a estar de mellor humor, vamos a estar máis concentrados, con mellor memoria e vamos a facer frente aos proxectos que teñamos por diante esa mañá.